Estamos vendo aí a rectoral. A ver, contenos un poquinho da historia deste... Esta é do 1700. Do ano 1700. Sí, é de... Aquí estuveron antes de vir os sacerdotes de a diócesis, estuveron os frailes benedictinos. Se miran, mira, xotei aquí, se ponte para atrás. Se ven aí o escudo, Sí. hai unha cruz. Ajá. E na cruz hai a mão esquerda, hai un compás. Ajá. E a mão dereita hai un redondelciño, que son a cruz é Jesucristo, representa a Jesucristo, a cruz, o compás, a vida de Jesucristo, e o espello, donde a través do espello reflexámonos na cruz de Jesucristo, e a cruz de Jesucristo reflexa a través do espello en nós. E aí que pon? Eso non sei, eso non se dá lido, estuvo aquí agora está moi gastado, van vir a ver se fan mirando con tiza, poñendo con tiza, se se pode... Pero antes tiña un sacerdote que hai nativo daqui que ainda vive, pero perdeu o papel e agora tamén non sabe o que dice. Isto tamén do 1700, non? Sí, toda a mesma época, sí. Está moi ben conservado, eh? Sí. E ali tiñan un reloj de sol que está averiado, onde está ese palitroque, está ese pau de luz ali, tiñan... Arriba de todo, non? Arriba de todo. Aquilo que hai ali. Sí, aquilo tiñan un reloj de sol. Ajá. Ainda funciona, este non necesita pilas. No, este non necesita pilas. Pero quen puso ese palistroque aí diante? Ese palistroque, puxeron cando vían os da Fenosa, non sei quantos anos leva ese. Ese já leva aí desde que se instalou a luz. Non me acordo, xa non viñei. E aquí estas escaleiras están tal cual, non? Si, as escaleiras non cambiou nada. Non cambiou nada. Nada. As escaleiras son perfectamente as mesmas. O sea que esas pedras son do 1700 e pico tamén. Sí, 1700, sí, nesa edad. Sí. Dos benedictinos. Dos benedictinos, sí. Que subían por aquí. Subían por aquí entraban e dentro teñen a casa. E aquilo que hai, aquela pedra que hai ali? Era a parte bella. Aí tiñan a cociña e o comedor. Teñan unha chimenea do país. Isto que era para os animais, non? Para beber. Esa que esta era onde vivía o cabalo, tiñan a pouco cabalo. E por aquí, mira, por aquí, cando chove, iba a auga por aí, atravesaba hacia a huerta, e na parede da lada rectoral estaba o retrete arriba, entón cando foi as súas necesidades, facían nese sitio, nos retretes aqueles de antes de madeira, e caía a suciedade, caía abaixo, e cando chovía, pasaba a auga por aí, e ao pasar a auga por aí limpiaba. Mira que ingeniosos, non? Claro, ya que sobraba, ainda hoxe, mira, isto non o fixo, está feito, non ves? E agua cando chovía, que non lle feía falta para ali, mas que non feía falta marchaba por aí, non o ves? Ten un surco feito. Sí, ten un surco por aí, aí á dereita hai outro feito, non ves? Que vai para a huerta, non o ves? Sí. A auga iba por aí e usábana para varias cousas, claro. Esa para ir á huerta, para regar. E esta que por aí que diste outro lado, que iba por este surquillo, por aquí. Esta, que iba por aquí. Por baixo desa pedra, ten por aí por debaixo desta bodega, un canal, e iba precisamente onde encima mesmo está o servicio, e barría toda a sociedade. Porque date conta que naquele entón non había agua corriente. Claro. Estamos falando de... Bueno, 1700. Bueno, a agua corriente aquí foi quizás sería un dos primeiros pueblos que tuvo agua, no ayuntamiento. A auga aquí, a auga cando eu viña para aquí xa había, levo aquí 60 anos. 60 anos? 60. Xa había na entrada unha fonte. Usted está moi ben conservado para 84, non? 84, sí. Aí hai unha fonte, aquí xa había corrente, puxemos auga nas casas e fixemos a canalización. E non me diga que esa porta de madeira é tamén da época. Pois sí, señor. Tamén? Todo o que hai aquí é da época. O que non é da época é, e o pasillo tamén, pero que non é da época isto porque o tapei para que non subiera frío, por aí. Porque vostede vive aquí, claro. Vivo aquí. Vive rodeado de historia. Rodeado de 60 anos, e aquí... Esa porta tamén ten pinta de ser... Sí. Aí tiñan onde tiñan a súa ganado, e por aí. Porque tiñan moito... Agora só ten de diestro esta huerta, pero antes tiñan moito diestro que foi na desamortización de Mendizábal, limpiaron todo. Mendizábal foi o que fixo Liño, e ele sacou á iglesia moitas propiedades. Isto para que sería? Isto aí que era como unha especie de... Non sei, aquí tiñan
Eu penso que aquí en Non algún sei tempo... para facer pan, non, que non hai saída. Non. Pan tiñan un forno arriba, que está destruído. Se queres enseño onde estuvo o forno. Como queira. Si, non hai que poder ver o que E queira. para que sería isto? Isto sería aquí, ao mellor tiñan cuellos, ou pitas, ou calquera cousa, bueno, e metidas e salían, saltaban por aí, cara, ese pasillo, e terían lle ao mellor unha sede, unha sebe, e as pitas andaban aí dentro, non tiñan que salir para fora, entendiches? Esta escalera tamén é original, Si, a claro. escalera é todo original. Todo original. O que non é original... A barandilla. O que non é original é este balcón, o outro É a roda esa. Ya este fundiu, o balcón fundiuse na miseria, entonces houve que cambiarlo. O outro é todo original. E aí tes, mira, aí onde están esas cousiñas, esas dúas, esa era unha ventaniña da cociña. Ajá. Pero eso sí, eso está reformado, esas pedras son de ahora. Se a padre limpiou-se. Estas pedras que están aquí colgadas, isto que fai aquí? Estas pedras eran as que había sempre que cando se fixo eso non quixen que as tiraran. Entonces quedaron aí de recuerdo. E non as ves aí, tal como estaban. Se queres ver a cociña, a bella. Donde está? Aí, detrás deste. Miramos o que vostede me diga. Ven por aí. Aproveitando o viaxe. Estamos con Fernando, que ademais é o párroco dunha iglesia estupenda que vamos ver despois. Bueno, así tamén ves. Estos son reportaxes improvisados que non teníamos pensado facer, pero bueno. Basta mirar dun pasillo, Esa mirada, se che gusta, non che gusta. Aquí está o meu irmão de visita hoxe, verme. A ver, Juan. Hola, buenas. Boas. Vimos aquí, parecemos da televisión, pero non somos, Bueno. Sí, señor. Así tamén vivía eu, Isto tamén é... Bueno, isto está reformado, claro. Isto é abujardado. Isto é todo abujardado, estou ben preparado, claro. A madeira tamén que ten un pasillo non é original. Pero as portas todas que ves aquí son originales. Estas portas todas. Este originales, e esas tamén son originales, son todas originales. Pintadas pero originales. Pintadas, pero bueno, pois non desfanse, non? Aquí, esta é a cociña. Aquí na cociña, isto non era cociña, a cociña era lá, pero eu cambiei porque aquí hai dúas alacenas. Non ves? Hai dúas alacenas. Hai dúas alacenas. Se hai dúas alacenas é que isto debía ser peso. Non ves dúas alacenas, E aquí había unha habitaciónciña onde debía... Dice, donde dormía a señora encargada que dos frailes de ferlle de comer, vivía neste rinconcillo. Agora está de outra maneira, claro, siéntase aí dentro, ves un rinconcillo, ves, está con botellas, agora teño de almacén, pero está, aquí era onde estaba, onde vivía a señora. A señora que cuidaba desto. Sí, cuidaba, sí. É que vista desde aquí debe haber unha boa vista tamén. Esta vista pasa lá, a ver que se calo de medio, home. Carai, aquí firmaba eu por vir aquí. Mira, espera. Entre estas dúas cosiñas, ves entre estes dous arboliños, ves a lara guiraldiña así de frente, aquí é o castillo de Pena. Velo. Vamos a ver se vemos. Velo por aí na lana, en frente entre esas dúas, al lado de ese piñeiro, un poquinho aí. A ver, que vamos aí a usar a cámara esta estrambótica, e aquelo que está lá ao fondo, que hai unha torre, non? É así, é o castillo de Pena, chamamos así. Aí está. Este que ves aí, o que está, ves sempre aquí un pueblo grande, que ves aí abaixo en frente, Sí. Xinzo de Limia. Está aí algo, está algo nublado, es que sí en frente, mira, así. Alá onde está aquela granxa, un pouco máis para ali, alá en frente é Xinzo de Limia. Que sitio máis bonito. Yo que ves aí, ya este monte que ves aí aquí en frente, este monte que ves aí aquí en frente, así, este último, así, que fai o pica poxa baixa, ese é o monte de Penabá, ao lado da Llariz, encima da Llariz, onde nacían. Que vistas. Esta é unha vista preciosa, home. Esta arca é deles, Esta arca xa era dos frailes. Tamén? Tamén. A arca non cae por encima, pero a arca era dos frailes, non? Esta mesa, mira que mesas tiñan. Mira. Esta mesa era dos frailes. Pero sabes que é a ventaxa que ten esta? Mira. Ves o queixón? Ves o queixón?
Sí. Que ten de atrás unha parte para... E para que sería esa parte? Para guardar cuartos, iso. Entonces, cualquiera que viña a abrir o caixón, parece que non sala máis para diante, entonces... Pero tiña doble fondo. Sí, doble fondo, sí. Ahora a parte bella, sí que a parte bella, bueno, está como está, pero bueno, eu vei que casi non como. Pero porque veixas, sí que... que ten. Esta era a antigua cociña dos frailes. Esta. Que hai a chimenea, que era de todo aí, había un escano aí, todo eso. Era todo eso. Eso, aquí, estuve 3 meses nesta cociña. Como 3 meses aí? Mentre non montei outra cociña, estuve aquí 3 meses nesta. Había aí unha cociña, aí había unha cociña, eso estaba cerrado, había unha cociña, comía aí, foiase de comer. Isto sí que está original da época, non? Sí, a arca tamén é da iglesia. E este era o forno, aí o tes. Aí está o forno. Aí está o forno. Sí, señor. E mira que fregadeiro. Este fregadeiro é dun... Espera, este fregadeiro é dunha peza sola, conforme o ves. Non ves por onde está a auga, por ali. Sí, sí. E aquí tiña unha cociña, para dar de outra tiña aquí outra. Vela, non ves aí os chirmes. Mira, ainda se conservan, mira. Aí facían a comida. Mira onde ainda se estaba original, mira. Ainda se conservan, mira. Saco se queres. Donde poñían as potas. Sí, onde poñían as potas. Moi ben. Vive rodeado de historias, sí, señor. Pois aí está. Bueno, pois esta é... Esperemos que co tempo non se perda todo isto. Non. Esta casa teñena que... Día que eu me vaya para aquí non volvo máis cura, nunca volverá máis. Esta casa teñena que vendela, ou regalala, ou entregala para que fera alguna cousa aquí. Porque a casa, claro, a casa está aquí, está como está, pero por dentro había que gastar cartos e... Bueno, pero está bastante ben, eh? Claro, a casa por dentro está moi ben, pero para onde? Hai que ter cuidado aquí nestes buratos, pero bueno. Como xa conozco. Shalom, de Israel. Eso trouxeron De Israel. Mira. Sí, señor. Ves, aquí, eso con ese buratiño. Aí onde está esa chirma de a televisión. Sí. Aí metían, nese buratiño de aí hai un buratiño, non hai? Sí. Non ves aí? Aí metían a escopeta, se os atracaban, e non necesitaban mirar, metían e mataban o tío que estaba aquí na porta. Como que? Mataba directo, e hai outro, se veres por fora, hai outro, e mataba tamén, metían a escopeta, só había que metela, disparar e matar o que estuera de ele, sin apuntar, porque a escopeta está de tal maneira posta que enfoca o sitio onde podía estar, e que un tío estaba atracando, abrindo a porta, danlle e mataban o tío. Pero que burato entonces, a ver. Mira, por aí arriba, ves aí na... Sí, sigue. Donde está a parabólica. Sí, aquí do lado de aquí, aí hai un buratiño aí. Ajá. E ese buratiño é o buratiño das escopetas. E agora, cando salga, se quer señor, eche outro por outro lado. Entón, por outro lado ten outro. Moi ben. Non, pero non o molesto máis, non vais Non, a mí non me molesta, todo o que queiras ver, podelo ver. Aquí va, aí esa parte agora teño dedicada a onde teño os ordenadores e todo eso. E ben que xa é moi bonito, que teño que tomar. Todo eso de aí. Podes pasar, se queres. O sea que aquí, o burato ese da escopeta, onde está? O burato da escopeta está tapado. Tristemente tapou. Era aí nese esquivo. E ese reloxo que ves aí, ves ese reloxo? Sí. Ese era do obispo Carrascosa de Orense do ano 1902. E lo regalou un tío que tuvo por aí. As sillas negras, o mesmo. Non sei ninguna sillas negras. Sí. Solo tamén eran. Pero este reloj funciona. Funciona o reloj. Está funcionando. Estas sillas, que pasa con elas? Tamén eran do obispo Carrascosa. Non me estaban repujadas. Eran do mesmo. Moi ben. Bueno, amigo. Bueno, xa me enseñou de todo. Unha maravilla. Cando viñan para aquí, estas ventanas, tiñan ventanas antiguas. Logo despois xa montei estas, e logo agora, as da fora son as originales, son as que pintadas. E o ferro tamén.
E o ferro tamén, non? Porque o ferro está pisando doble ventana. E dentro, despois, aí dentro, para que non xente... Mira, a patrimonio é moi bo. Eu estou de acordo. Pero as ventanas que se poñen de madeira nun pueblo como este... Vale moito. Hai que reforzalas. Non, porque cambian, como se dice, se non é a palabra exacta, hinchan e deshinchan. Cando chove, hinchan e deshinchan. Dilátanse. Entonces, o aire sempre entra. E que isto xa é moi frío, tes calefacción. Se entra algo de aire, estás perdido. Bueno, Fernando, Encantado de conocerte. igualmente. El Orense ou eres da fora? Ou eres de Vigo? De Orense, Eu de Orense. de toda a vida. Entonces, vete que hubo moito Orense. Somos da terra. Sí, Vale. Eu fui un socio de Orense, 50 anos. Foi, agora xa non. Agora non, cuántos edificios? Xa non é o mismo. Cando morreu o Orense, cando se Sí. fixera, Bueno. estaba arrimado ca espalda a prensa, así que mira que puesto tiña. Ajá. Ca espalda arrimado a prensa. Moi E ben. os periodistas detrás. Gracias, Fernando. Veña. Gracias por contarnos a historia. Veña, dalle saludos ao que Veña. me chamou. Veña. Chao, chao.